O proxecto de mellora da Estrada Nacional 540 é como o turrón aquil da Navidad, non? Volve ao Consello da Xunta por eleccións e por enésima vez presentan un proxecto que, sin coñecer aínda a fondo, parece que se limita basicamente a mellorar interseccións e a por rotondas, non? Cando do que se trataba era de buscar unha vía de alta capacidade que achegase os núcleos importantes do norte de Portugal ca cidade de Ourense. Eu creo que a maneira de facer da Xunta de Galicia neste caso é un exemplo do que foi o goberno do PP estes 15 anos para a comarca da Baixa Limia. Todos os proxectos de verdad importantes que nos podían quitar desta situación de atraso e de abandono na que estamos, e os índices pues, están aí, de poboación, de económicos, sociais, quedaron todos totalmente esquecidos. Non temos a día de hoxe un metro cuadrado de chan empresarial e a xestión do Parque Natural Transfronteirizo, da Reserva da Biosfera Peneda Xeres, é un auténtico descalabro. Por lo tanto, cando de verdad había unanimidade en entender que isto necesitaba da prolongación da autovía Celanova fronteira portuguesa, tanto desde o lado portugués como desde os sectores económicos, sociais e políticos da cidade de Ourense, estaba claro qual era o obxectivo, a Xunta volve a responder cunha solución miserable, pequena, que nos condena a seguir nesta deriva hacia a extinción na que nos encontramos ahora mesmo. Por tanto, a reacción pasa porque o próximo 18 de febreiro a sociedade reaccione e impulse un cambio no goberno galego que lle dé as solucións que a comarca merece, necesita e creo que xa é tempo de que se nos dé.